Bueno, antes de nada, eso, darte as grazas por estar connosco aquí, que aparte sabemos que xa comentáramos antes que onte tiveches tralla outra vez outra entrevista aí con Gaby Tuve, sí, sí, sí. e Pero eu encantada. prometémosche que non te vamos a entreter toda a noite, pero a ver, tamén iso vai depender das preguntas que envíe a xente. Entón, nada, antes de nada, contanos, inda que a maioría da xente xa o sabe, pero bueno, que o digo xo eu, como comeceu o proceso para crear o programa. Pois o digo eu, é un formato que naceu nas redes de TVG para que todos poidamos aprender ou mellorar un pouquiño cada día o noso galego. Naceu vai facer xa un ano, porque comezamos a lanzalo nas nosas redes o 1 de xaneiro do 2020. É un formato moi breve, queríamos que fora breve, rápido e un pouco divertido para que a xente, pois, para que fora máis atractivo para a xente. O sea, somos un equipo basicamente de 3 persoas. A idea foi de Carlos Amado, que é o coordinador de contidos web da tele. Logo estou eu, que o presento. Temos con nós tamén a Rocío Pérez, que é a lingüista que está aí a pie del cañón, porque sin ela tampouco faríamos nada. Eso a modo de resumo. Bueno, tiñamos o obxectivo de lanzar un capituliño cada día, o sea, de luns a domingo. Estámoslo cumprindo, así que a semana que ven teremos 366 capítulos aí subidos. Caramba. A todas as redes. Que se di rápido, Sí. Sí, aparte, bueno, eu non sei se vos agardabades o éxito que tiveches, bueno, cando empezaches con este proxecto. Pois para nada, porque constantemente na tele e nas redes pois estamos facendo cousiñas, sempre queremos que todo funcione ben, pero isto era unha idea máis, eso era un proxecto pequeniño para as redes, co obxectivo que xa vos dixen, e non pensábamos que fora alcanzar o que todo que alcanzou, porque logo pasou tamén a emitirse na tele, vimos que o usan nos coles e tal, bueno, que traspasou todo o que podíamos imaginar, así que estamos super contentos. Que ademais relacionado con iso, non só o éxito do programa, sino o que eres ti mesma, a túa figura, quero dicir, eu non sei como levas pues, toda a repercusión que ten iso, non sei se alguén te coñeceu xa pola rúa, pero que supoño que sí, bueno, si queres contarnos algo ahora contanos, pero tamén incluso pasou xa o que é a parte do meme, quero dicir, e non sei como levas eso de ver gifs, ¿no? E memes, como que vou poñer en pantalla un deles, vale, que me atopei outro día en Twitter, que era este, de cando colocas mal un pronome e ponía I failed you, pero hai máis, entón non sei como levas esa parte. Bueno, a ver, teño que dicir que agora co tema da máscara pois é máis difícil que recoñecer a xente xa de por sí, porque me ten pasado de encontrarme con alguén coñecido e nin eu mesma recoñecelo, entón é máis difícil. Non sei cando pase todo isto, supoño que a xente me coñecerá máis, pero tampouco é unha cousa louca, o sea, sí que o noto nas redes sociais que me coñece a xente. Bueno, algunha vez sí que... Bueno, un par de fotos me pediron, pero tampouco unha cousa louca. O sea, nada de outro mundo. Non che paran pola rúa aínda aí... No. Co tema dos memes, pois é bastante... Eso sí que... Non sei... Non o creo no sentido de cando empezo a ver cousas destas, porque aparte nos últimos días fixeron varios, e foi como... Pero isto... Sí. Eu vexo e quedo alucinando. Foi moita gracia, a verdad. Non sei, supoño que é algo bo que fagan memes, non? Porque sei que o digo eu está rulando bueno, os memes fanse sobre cousas coñecidas, entón, pois, quero pensar que é algo bo, entón eu tomo con moito humor e fame moitísima gracia, o sea. Que de feito, por exemplo, no grupo bueno, hai varios grupos de Telegram tamén que falan así cousas galegas, non sei se estás en algún, pero hai stickers tamén do digo cho eu Eso non o sabía. Hai stickers tamén, bueno. Hai stickers, sí.
Non sei que temos que estar pipeando un pouco todo o que hai para saber que meternos en Orgullo Galego. Entón, nos estamos así un pouco en todos os sitios. E ás veces, claro, vamos mirando e sí Hai que unha hai. canle aí en Telegram de Gali Twitter e sí, aí tamén é ese sticker, xa. Vaya, vaya. É que teño Telegram, pero apenas o uso. Entón, pois nada, o sea, non, a verdade é que non sabía, pero bueno, xa me chegará algún sticker e xa alucinarei tamén cando o vexa. Bueno, eu sí que quería comentarche un tema que, a ver se o dou explicado ben, pero sí que me pica a curiosidade sobre isto, e é que, vamos a ver, sí que é certo que hai unha corrente de opinión, digamos, aquí en Galiza, non, que di que bueno, que o galego normativo é unha lingua inventada, que eso non é real, que o galego real é o que se fala nas aldeas, o que falan os nosos vellos e tal, non? E a súa vez, o digo eu, usa uns criterios científicos, bueno, uns criterios que marca a Real Academia Galega para corrixir os erros que temos habitualmente, non? Entón, vos pensastes, igual que en algún momento poderían chocar estas dúas visións e que eso puidese afectar o éxito do programa? A ver, eu creo que iso que o vemos constantemente, porque eso que dis tú de a xente dice que hai moita xente que dice que o galego é o galego de sempre, o galego que falan os nosos avós. Subémoslo en case todos os capítulos, o sea, nos comentarios, moitos comentarios son dese estilo. A ver, eu non son quen de dicir, quero dicir, a Real Academia está aí, están aí os estudos, nós simplemente comunicamos o que se di no dicionario, non? Ao final, eu non son quen, vamos, é que non son ni lingüista, co cal eu sobre isto non me considero quen de dicir nada, pero o que teño claro é que se temos un dicionario o que recorrer, non sei, o que ao final todas as linguas teñen dicionarios, quero decir, é claro que hai un galego que se falou, bueno, que lle escoitamos aos nosos maiores e tal, pero bueno, que non sei, eu creo que non, a pregunta era se puña en perigo o éxito do programa, non? Sí, se ti pensas que igual podería chocar un pouco, non? Porque sí que é certo que adoita haber unha reacción. Eu é que teño visto moitas veces, tamén moitas veces comento en casa ou tal, bueno, non é abuelos, avós e tal, e sí que é certo que moitas veces hai xente que o fai dun xeito moi agresivo, que eu creo que é moi prexudicial para o tema, pero vos facedelo dun xeito moi didáctico e eu creo que moi amável, e claro, eu non sei se vos pensastes que poderíades atopar resistencia nese sentido. A ver, cando máis puidamos... A ver, eu nin momento pensei que fora peligrar isto, porque, como digo, nos limitámonos a comunicar algo que está en X dicionario, como quen di, se alguén non está de acordo, pois protestas a tal dicionario, quero dicir, nos limitámonos a explicar o que está agora mesmo no dicionario da Real Academia Galega. Como digo, non creo que pudera perigar, pero cando ao principio de todo, digo eu, sí que vimos máis críticas dese rollo, dese mal rollo que dices tú, non? Sí. Creo que só era ao principio, que logo a xente empezou a ver en que ton íbamos como que se empezou a relaxar todo un pouco, porque nós non estamos aí aquí para dicir esta é a verdade absoluta, claro. Temos que falar así, a que non fale así, fora de Galicia. Non. Claro. Entón, cando a xente captou o rollo que tiñamos, que facemos isto, pois que tamén é unha festa, estamos aprendendo, pero estamos pasando un bo momento, non sei, é entretemento tamén. Entón, pois, cando a xente empezou a captar iso, eu creo que se foi relaxando todo un pouco, pero sí que é verdade que hubo un proceso de que a xente tiña que entender un pouco de que vamos, porque sí que é verdade, o máis agresivo que resultaba era eso de non digas. Entón a xente xa se crispaba toda, claro, pero que ao final pois, é un formato para redes, non te tens que quedar neso, ve o vídeo e logo opina, pois bueno, pois cada un que fale como queira, nós estamos comunicando.
Sí. Bueno, os resultados están aí, aparte. O Sí, éxito, eso significa que a xente o entendeu. Sí, sí, parece que sí. a ver, o creo que o éxito do programa non tanto do... Bueno, e o que o microprograma e logo quero dicir, a número de visualizacións que hai tanto en YouTube como en TikTok, e logo falaremos diso. Eu creo que o sea, acreditan que é un formato atinado. De feito, hai varias persoas no chat, eu veixo que hai bastantes comentarios, pero algúns dos que vou vendo por aquí, que te dan as grazas polo contido que faz. Drosio Nora di aquí unha viguesa intento de neofalante que estás a axudar moito. Patrick di moi fan, yo estoy aprendendo gallego e tus vídeos son de lo mejorcito que hai. O sea que, bueno, sí que é un formato que lle está chegando a unha parte da xente, máis alá, naturalmente, eu creo que todo formato novidoso ten as súas críticas ao principio que logo sempre se van, vamos a decir, que pulindo. Sí, eu creo que sí, que é algo que pode pasar en máis contidos, pero ao final, quen nos coñeza sabe o obxectivo, non imos a mal para nada, se che gusta, pois ve os nosos vídeos, e se non che gusta ou crees que non che poden aportar nada, pois non os vexas, pero bueno, Correcto. eu creo que facemos ca mellor intención. Outra cosa que a nos chamou moita atención e que ademais, bueno, ahora enlazamos un pouco co que ven despois da pregunta, que era o que é a ligazón coa lusofonía e co mundo de Portugal e de Brasil, nomeadamente, ainda que naturalmente non só é aí, pero polo menos polo que vexo nos comentarios dos vídeos, porque eu sí que son bastante curioso. A mí gusta moito YouTube e gustame incluso ver que comenta a xente, vale? Entón eu si son unha persona que leo os comentarios e tal, entón nos vemos que, bueno, que aí tedes unha audiencia máis menos grande, eu xa non o sei porque non sabemos os datos, non temos as estadísticas, pero sí que hai unha audiencia que creo que normalmente, nomeadamente de Brasil, non? Aí, entón, bueno, non sei si como, bueno, primeiro, ti, a nivel personal, sería un pouco como ves a conexión que poda existir, que existe actualmente entre o mundo, entre Galiza e o mundo da lusofonía, que, bueno, nós aquí isto xa tratamos nun programa no seu momento e, obviamente, bueno, nos, se aí creemos que tiña que haber unha maior integración, porque ao final son a mesma lingua, e tamén, se pensas que quero dicir, a broma, vamos a dicir, a piada este de apuntamento lusófono tamén axuda a que moitas outras persoas que mellor non coñecen tanto a relación entre os dous mundos, pois sí que lles axude a chegalos. Pois mira, este ano, cando fora, bueno, cando o propio Día das Letras Galegas, non para cando se adiara a celebración, senón o propio día en maio, nos fixéramos un especial, creo que 3 capítulos ou algo así, para tratar o rollo do reintegracionismo e tal. Entón eu falara con xente da Real Academia Galega e falara con xente coñecida en redes, pois que aposta por o tema de bueno, pois escribir de forma máis semellante ao portugués e tal. Gustoume moito facer aquel especial porque, bueno, é unha forma de ver que pensan os galegos, non? Quero dicir, hai moita xente que cree que podemos chegar a unha unión entre portugués e galego, bueno, que en un futuro, pois que igual a Real Academia Galega, que sei, que pode haber cambios, tal. Entón, pois é interesante sempre ver unha realidade que se está vivindo en Galicia, non? O que sí que é certo, que o que tú dices, o que vexo é que hai interese, quero dicir, o que digo eu non só se ve en Galicia, hai un interese pois dende Brasil, dende Portugal. Entón, está moi ben que poidamos estar conectados con xente de fora, porque ao final, pois é iso, o sea, ven o noso contido e contannos cousas, contannos, pois aquí tamén se dice así ou tal, e aí está o apuntamento lusófono tamén, porque ao final hai cousas nas que somos moi distintos, pero hai palabras que ao final é que vimos de onde vimos, entón que hai palabras que son idénticas, entón pois sempre está un pouquiño para recordar que temos aquí pois que somos bastante semellantes, vaya. Entón, pois é un pouco para non sei, é un apuntamento, non sei, que o profe palabra o dice, en plan, bueno, pois se queres saber algo máis, aparte desto que te acabo de contar, pois un plus. Non sei.
De feito, tedes moitísimos seguidores, eu que o vexo nos comentarios, nos vídeos de YouTube, de seguidores de Brasil, de Portugal e tal, unha animalada. Sí, donde máis o vemos é en YouTube. Logo no resto das redes, bueno, que claro, que eu non podo saber quen nos ve, eu polos comentarios, onde máis comentarios hai é no YouTube. Sí, a verdade é que sí, é que mostran real interese por ver algo noso, encontrar esas semellanzas nas que falaba, pareceme guai crear esta comunidade, ¿no? Nun vídeo dun minuto que se poida debatir, porque a veces creanse verdadeiros debates nun vídeo dun minuto, sí, entón, pues, é interesante. A verdad que sí. Bueno, vamos a dicir que estamos en 198, a ver si entre todos e entre todas chegamos a 200 en directo, compartida aí nas vosas redes se vos está gustando. Eu vexo un montón de... Eu, de verdad, Borja sabe que temos aquí un chat interno onde nos vamos copiando comentarios para ir sacando e tal, non de xente, pero a veces é moi difícil, vexo que hai bastante alegría aí, pero bueno, simplemente por comentar, decía aquí Mercedes, que creo que un comentario moi interesante. A sorte do galego, como de calquera lingua viva, é dispor dunha comunidade social que domine varios rexistros, desde o máis coloquial, familiar, espontáneo, ata o máis coidado e culto, non? Que viña un pouco a raíz da anterior pregunta e máis dun debate que se deu aí un pouco no tal, e que me gustaría tamén pois destacar o tal. E tamén outras, bueno, sigo trasladando parabéns, a verdade é que unha constante di Patrio que é o mellor que se ten feito a prol do galego nas redes e na televisión de momento, parabéns. Que guai. Bueno, e respondo a señor Incógnito, que unha pregunta que quedou super arriba, que di, lanza igualmente unha suxerencia, molaríame poder acceder a estes directos en formato podcast. Pois non o pensamos en ningún momento, pero podemos, non sei, Borja, podemos miralo, de subilos en formato podcast. Sí, é unha idea. Spotify ou así, para que a xente vaya escoitando cando vai facer exercicio al gym. Sí. Tens que facer, fixedes algún digocho eu sobre o tema este fitness e tal, para saber como se chaman as cousas en galego? Pois non, pero mira, pois hai que facelo aí. Vou a un gimnasio aí. Correcto. A ter as sentadillas a falar deso. Sí. Pois, nada, eu sí que te quería preguntar unha cousa, e é que, bueno, ti nalgúns vídeos tal, tes defendido en moitísimas ocasións, bueno, o uso das distintas variedades dialectais. E ti pensas que se debería de dar o paso tamén na escrita? Que isto é unha pregunta que nos enviou bastante xente esta semana. A ver, claro, o digo eu, tamén algunha crítica que poida vir de xente, como dicía antes, que ainda non captaba o noso ton e tal. Claro, digo eu está feito para falar do galego normativo, pero en ningún momento nós dicimos que hai que deixar a un lado as variedades dialectais, nin moito menos, porque eu son a primeira que defende iso, porque eu estou agora mesmo en Verín e aquí falamos o noso xeito, entón, para nada, é que se perdera eso, estaríase perdendo parte do galego. O obxectivo non é que agora toda Galicia fale igual, simplemente é pois conseguir eliminar palabras que non sean galegas, tanto do castelán. O que sí que é certo é que mentre se falen non se van perder, quero decir, dá igual que escribas con geada ou non. Mentras haxe xente que teña geada, non se vai perder. Entón, o obxectivo é que sigamos falando todos galego e xa está. Pois sí. Comentar, bueno, vou non comentar, pero é unha tontería comentalo. Quero dicir, cortouse un momento, o único que tiene que facer a xente é recargar a páxina, vale? E volverá a funcionar. Creo que se cortou aí un par de segundos ou 3, pero xa estamos outra vez en directo. Bueno, un pouco seguindo tamén a liña da vosa presenza, comentámoslo ao principio sobre a presenza en redes sociais e nomeadamente en TikTok. Nos dicimos que o éxito, creemos que de aí, desa rede concretamente, é absolutamente indiscutible. Supoño que tamén porque chega a unha parte da poboación que mellor non se chega con outras. Está xa en casi 30.000 seguidores, 29.200, e ademais xa con máis de 400.000 gustames nas publicacións e tal. Xa que vou deixar no
no chat a ligazón de TikTok, por si hai alguén que non o coñeza. Non sei se... Bueno, primeiro, como pensas ti que se chega mellor, se o mellor entre YouTube ou TikTok, ou poden ser, naturalmente, que supoño que serán complementarios, ti non sei como ou se tedes eso pensado, ou se o pensaches, ou foi así un pouco, tamén, que decisión foi abrir TikTok, e por que, por exemplo, vamos a decir, por que non Instagram? E a segunda pregunta sería si veremos, digo cho eu, no Instagram en 2021. O Digo Cho está no Instagram. O que pasa é que non hai unha conta propia de Digo Cho eu. A única conta propia como tal de Digo Cho eu é a de TikTok, pero os vídeos están en Instagram, claro, na conta de G24. Vale, pero vale. Tamén están os vídeos tamén están no YouTube na canle de Correcto. TVK. Quero dicir, ao final a única conta exclusiva do Digo Cho eu é a de TikTok. O sea, foi así pois porque, bueno, abrimos TikTok porque xa desde o principio de todo vimos que o Digo Cho eu que lle pode gustar a unha persona de calquera idade. E sobre todo vimos que estábamos captando bastante xente nova, e iso está super ben, o sea, a min é o que máis ilusión me fai, ver que nenos e xente nova, pois que o vexen. E onde está a rapazada toda? Pois o TikTok. Entón dixamos, temos que ir a TikTok. É unha forma, pois, de chegar eso, de chegar máis a eles, co obxectivo, pois, igual non só de aprender, sino de que esa xente nova que igual nunca falou galego ou que o falaba pero que o deixou, pois que volva ao galego esa xente a raíz de consumir contidos en galego. E aí estamos, non sei, ao final todo o mundo está nas redes, quero decir, non sei, non escollería entre YouTube ou TikTok porque todos, bueno, eu non teño TikTok de Esther Estevez, pero agora estou no TikTok co Digo Cho, entón ao final todos estamos en case todas as redes, e se queres ver algo, valo ver. O que sí que é verdade é que hai que distinguir, o sea, temos que ter moi claro a quen lle estamos falando en cada sitio, porque eu cando abrimos TikTok dixen, se subimos como tal os vídeos de Digo Cho eu a TikTok, eu non o vía, porque máis ou menos sonábame de que iba a TikTok, non vía aí o Digo Cho eu, pero demos unha volta, que aí ten moito que ver Carlos Amado, que vos falei antes del, que como, bueno, xa o dixen e sigo dicindo que é o cerebro do Digo Cho eu, pois entre os dous demos aí unha volta moi grande e ao final estamos facendo contido super diferente. O sea, ao final os vídeos de TikTok non son os mesmos vídeos, o ton é o mesmo, quero dicir, a intención é a mesma, pero é contido diferente. Entón, pois vimos que foi un acerto, porque tampouco eu non esperaba, polo menos eu non esperaba tanto tirón en TikTok, pero bueno. E por curiosidade, canto vos leva de media, por exemplo, facer, ou cantas tomastes que repetir, o sea, canto tempo se inviste en cada vídeo que facedes? A ver, sí, non che sabería decir así exactamente. Tamén hai vídeos que se fan un plis, porque son vídeos máis breves, que non teñen nada e tal. E logo outros, pois que tamén se duran máis ou tal, obviamente van levar máis tempo. O que sí é que está clarísimo que eu, porque isto tamén o quero aclarar, que hai xente que pensa que como se me ve con tanta soltura e tal, pois que isto é así, rápido, e son unha máquina e tal, pois para nada, porque así que é verdade que levo aprendindo moitísimo desde o principio, pero sigo me equivocando, o sea, é a parte que eu digo Cho, bueno, metemos tomas falsas, porque sempre lle dá aí un aire máis guai e tal, pero ao final o que é a explicación ten que ir máis ou menos como no guión, porque ao final ese guión está pasado por Rocío, a lingüista, e a explicación ten que estar. Logo, cousas a maiores que vayan pasando durante a grabación, pois genial, pero iso ten que ir ben, entón, pois, se hai que repetir e punto. Pero, bueno, non sei quanto nos pode levar, a verdade. Pensade que facemos un diario, así que, bueno, xa vos podedes facer unha idea. A xente que non se pense que detrás dun vídeo dun minuto hai un minuto de traballo. Porque... Para nada. Estamos moi contentos co resultado, pero estamos tamén moi cansados porque é eso, o sea, ao final comentaba yo onte no directo a Gabi que
hai que contar con que nós tamén temos días de descanso. E se agora eu estou de vacacións, que teño uns días, tuve que deixar previamente traballo feito porque queríamos cumprir co capítulo diario. Iso require un esforzo que, ollo, que non me queixo, que eu estou moi contenta de poder estar facendo isto, paso genial e tal, pero que a xente entenda que un vídeo de 1 minuto non se fai nun minuto nin nunha hora. Así claro, obviamente. Claro. E aparte, eu non sei canto tempo levades, non levades nin 6 meses aí, non? Porque tedes un porrón xa de seguidores. En TikTok, non, levamos dende finais de setembro, creo. Claro. E xa superados os 25.000. Sí, dixémolo antes, creo que era 24.200. Sí. Estedes aí pillando a Gabi casi, Sí. E hai aquí un comentario de Carlos que di que está ligado un pouco co que che queríamos preguntar agora, e é que di, como docente gustaríame felicitar a Esther pola súa labor. Os seus vídeos son un maravilloso recurso para fomentar o ensino entre o alumnado. Grazas, Esther. E un pouco, relacionado con isto, como está sendo a relación entre o Dígocho eu cos institutos e os colexios, non? Mais concretamente, como ferramenta para poder achegar o galego aos cativos. Estades tendo tamén aí moitísimo traballo, moito contacto cos colexios para achegar o programa? Pois sí, cando comezamos co Dígocho eu, xa en xaneiro, no primeiro mes de que levábamos publicando capítulos, viñéramos a Verín a falar un pouquiño no que fora o meu instituto, e logo en febreiro foramos de sorpresa a un cole de Mos. E aí realmente, claro, porque cando viñéramos ao meu instituto, ao final eu pensaba, claro, como eu estudiei aquí, pois están usando os vídeos e tal, o mítico, pero logo vimos que era en xeral en toda Galicia, non só en Verín, non? Vímolo aí nese cole que vos digo que fomos en febreiro, que os usaban e que os propios nenos facían os seus propios vídeos, imitándome en plan, Dígocho eu, e que pasaban ben e que lles gustaba, e, vimos que funcionaba como ferramenta. E iso como que medrou moito máis na cuarentena, porque na cuarentena, como todo era a través de videochamadas, de estar, non había contacto, entón, pois, fixéronnos chegar moitos colexios e institutos a idea de que estaban usando o Dígocho como material un pouco para apoiar. Non podes dar unha clase inteira de lingua galega só co Dígocho, pero que era un apoio e que os rapaces que estaban moi contentos e vémolo tamén, porque ao final eses rapaces logo son os rapaces casi todos os que temos en TikTok, porque moitos dignos, que a nosa profe ponnos os teus vídeos e non sei que, entón, pois sí que vemos que tuvo moito tirón. Eu alegrome moitísimo de que se este usando, de que xa non só sirva para que alguén que nos sigue en Instagram vexa de vez en cando un vídeo e aprenda algo, sino que realmente que o estén usando como material escolar, pareceme fantástico. Pois sí, porque son recursos que ao final non teñen por que ser inmediatos, poden servir para dentro dun ano, 2, 3, para usar no colexio. Claro. E ademais creo que se os propios nenos lles gusta, eso é o que me pon a min contenta, que aprendan un pouco divertindo, non escachas carreisa cun vídeo, pero que ao ser entretido, pois é máis atractivo para eles, e faime moita ilusión que os propios nenos estén contentos de que lles poñan os vídeos, que non sea algo obligatorio, entre comillas. Pois sí, a verdade que eso é un apuntamento bastante importante, e a verdade que comentaba ahora do Borxa, do tema da relación que tedes cos coles, e incluso que se pode utilizar, naturalmente non para unha clase inteira, pero sí como pequenas píldoras docentes, quero dicir, algo que nós polo menos, e xa, quero dicir, tamén non quero recordar, isto non, que ninguén o tome isto como un spam aquí no medio, pero quero recordar que nós, por exemplo, nós subimos hai pouco a nosa páxina web unha serie de fichas con nomes en galego de diferentes árbores, animais, etcétera, que subímonas precisamente en PDF porque nos pediran bastantes docentes para utilizar nos seus coles, por exemplo, que por certo aproveito para dicir que poden esquecer na nosa web en orgullogalego.gal e se poden descargar ali. Pero bueno, quero dicir, un pouco relacionado, e a verdade que quero dicir que xeitos novos de comunicación vamos a decir que sirvan tamén en modelos clásicos de ensinanza, a verdade que
Quer dicir, tamén dá un pouco de pensar de o ben que funcionan este tipo de modelos que, bueno, non sei, quero dicir, a ver, eu creo que xa internet, YouTube, as redes sociais están aceptadas por casi todos, pero bueno, non hai tanto, viese isto de ser de facer vídeos en YouTube así un pouco raro, de friki ou de niño pequeño e tal, cousa que non é, e está, vémolo que non é. Pois sí, totalmente de acordo. Vamos a Non sei ver. se temos por aquí, temos bastantes comentarios, pero bueno, teño algún collido, pero casi vamos deixar para o final, que son así un pouco máis preguntas que non teñen que ver ou cousas que non teñen moito que ver co que estamos comentando exactamente do Digo Eu, pero sí queríamos cambiar un poquinho de tercio, quizáis xa non tanto falando do que é o programa, o cal, bueno, mellor logo con preguntas de público podemos volver, un pouco tamén, pois un pouco sobre ti, ¿no? E nos contáronos e ademais nos logo vímolo, mirámolo, buscámolo, que tes unha faceta musical máis alá da televisiva e da xornalística. Entón, bueno, se queres contarnos un pouco máis sobre isto, se non se equivocas tocas a gaita, pode ser? Sí. Entón, bueno, non sei, quero dicir, como, se vas tempo, moito, pouco, se participas en moitos grupos de música tradicional, como fas con iso? Pois mira, a verdade é que é algo que levo facendo desde sempre, porque eu aprendín a tocar a gaita con 8 anos ou unha cousa así. O sea, cando ca edade mínima que te podías apuntar á escola tradicional de Quimberín, pois empecé. Sempre me gustou moito, sempre disfrutei moito tocando, é algo que, inda que haxa momentos nos que teña menos tempo pois para tocar ou para ir a ensaios ou tal, pois é algo que non quero, o sea, que poida ser intermitente, pero que non chegue a deixalo nunca, porque disfruto moito, e non só disfruto moito tocando, sino máis ben, ás veces non é o feito de facer X actividades, senón con quen o faz. Eu levo tocando case ca mesma xente toda a vida, entón é que xa é como unha familia. Eu creo que eso é o que me fai a min tamén querer seguir tocando e ter esa ilusión por tocar e tal. Bueno, eu empecé na banda do Concello de Verín, estuve moitos anos tocando na banda do Concello de Verín, tamén toquei algunha vez ca Real Banda de Ourense e toquei algunha vez tamén ca banda do Concello de Vilarín. E agora mesmo estou tocando, bueno, xente da comarca de Monterrey, de por aquí, non só de Verín, xente de por aquí, polos poblaos todos desta zona, pois pillamos unha asociación pois para o que digo, non deixalo e seguir tocando todos, non? Entón, pois, como digo, é xente que sempre toquei, algunha xente que ven, pois, de algún puebliño de cerca de por aquí, ou de Ourense ou tal. Fixemos unha asociación, a banda chamase Banda de Gaitas Nova Era, pois, algo novo, non? Pero en sí seguimos sendo casi os mesmos, pois, bueno, a banda xa ten, creo que desde 2015 o sea, desde que formamos a asociación, e agora mesmo é onde toco, dadas as circunstancias que co tema da COVID e todo isto, pois este ano foi máis paradiño, pero seguimos estando en contacto. No Brau, cas medidas de seguridade e tal, ainda pudemos dar un par de concertos, pero bueno, dá un pouco de pena, porque agora no Nadal sempre tiñamos un concerto de Nadal e tal, e Quimberín, que é onde máis nos gusta tocar, porque non sei, ao final aquí temos a nosa familia e tal, e sempre nos fai ilusión que nos vexan os nosos. Claro. Este ano pois non puido ser, pero bueno, seguimos aí traballando a tope, e cando se poida, pois seguiremos tocando aquí e por fora, que tamén temos viaxado bastante. Correcto. Falando sobre isto, sobre un pouco máis de ti, que isto seguramente moita xente non o saiba, pero ti non tes o Digo Eu, tes outro programa máis que se chama aí Cachadas, non? Que estás empezando. Entón, se queres contar un pouquiño de que vai, porque a xente sí que é certo que che ten aí moi ubicada no Digo Eu, pero vai, faz máis traballo. Faz máis traballo que ese. Sí, pois mira, creo que a principios de outubro, bueno, entre setembro e outubro, propuxéronme compañeiros da tele pois presentar un novo programiña que iba a haber,
É un programa que, como dixeches, chamase Cachadas, emítese, agora mesmo estás emitindo os domingos, bueno, xusto este domingo non houbo porque o puxamos o día de Nadal, pero é os domingos ás 8:20 da tarde. Bueno, pois é un programa de entretemento no que resumimos un pouco os mellores momentos da tele, os momentos máis graciosos ou máis surrealistas ou anécdotas que poidan pasar ao largo da semana en calquera programa da tele. Entón, pois, basicamente, pode sair aí calquera presentador, calquera chamada telefónica, calquera cousa un pouco graciosa ou fora do normal, e nós, pois, resumímolo, e en media hora, pois, contámolo. E iso son as cachadas. Tedes que incluir tamén a youtubers galegos aí. E a streamers galegos. E nas cachadas? Nas cachadas ou en calquer outro lado da TVG, pero nas cachadas por que non? Bueno, todo se fará, todo se fará. De momento estamos centrados na tele, pero por suposto, sí, todo se fará. E non che dá, isto é unha pregunta así que se me ocurriu agora, non che dá aí rollo que a xente xa te ubique esta estera do digo cho eu e, sabes, en plan, que moitas veces é que eso moitas veces penso, e comentábamolo aquí eu penso que foi nun programa anterior, pasa, por exemplo, non sei, con Miro Pereira, que se ubicaba en Pratos Combinados e fora dai non o saques, inda que tiña un traballo no teatro da hostia. E non che dá un pouco aí de que te ubiquen neso e que... A ver, por unha parte, faime ilusión que a xente me recoñeza por ser o digo cho eu, porque se agora o digo cho eu pois está tendo tanto éxito e tal, pois ponme moi contenta que digan, mira, o digo cho eu. Entón, pois, eso significa que coñecen o formato e que o ven, entón, eso está moi ben. Non sei, a ver... Claro, nós este ano íbamos continuar co digo cho eu bueno, que lle queda larga vida ainda o digo cho eu, pero claro, comentaba yo tamén onte a Gabi, creo que non vou estar eu con 70 anos falando de non digas tal, digo cho eu. Entón, o que quero dicir é que en algún momento acabará, e cando acabe o digo cho eu espero seguir traballando. Claro. Algo que me guste, sea algo parecido, ou oxalá poidas seguir sendo na tele porque disfruto moito, pero bueno, o sea, terei que facer máis cousas, non? Pero non sei, por unha parte é un orgullo para min dicir, o sea, que dentro de X anos digan, mira, ese do digo cho eu, pero claro, direicho, cando pase eso, direiche se me parece ben ou mal que me coñezan por iso. De momento, para min é un orgullo. Claro. Sí, porque, joder, eu, de feito, está desexando o pabillón aí nese sentido moi alto, porque o programa máis parecido que había o digo cho eu, e era, bueno, diferente, non era exactamente igual, era o Ben Falado, que era moi parecido a eso, e sí que é certo que, bueno, rematou, pero deixou un contido a nivel lingüístico, bueno, para aprender enorme, e sí que con vos pasará o mismo que nun futuro. Sí, eu creo que, quero dicir, sí que é parecido Ben Falado por o tema de que tiña o mesmo obxectivo, pero é algo totalmente distinto, digo cho eu. E ao final, pois, igual que iso evolucionou, e agora tuvémonos que adaptar a como a xente está nas redes, a cuánto a xente aguanta vendo un vídeo, por eso facemos vídeos tan curtos tamén, porque ao final levamos unha vida tan rápida que non nos paramos a ler nada nin a ver nada. Supoño que dentro de X anos pois haberá un digo cho eu, pero eu sei, de outra forma totalmente diferente, pero igual que calquera cousa, porque ao final tamén a tele tamén está evolucionando constantemente e os contidos que consumimos nós, entón, pois, bueno, supoño que é un pouco adaptarse. Igual que nos pasou a nós mesmos que xa nos readaptamos para outra rede social, que dicíamos do TikTok, entón, non sei, é unha evolución constante. Alba pregúntanos aquí no chat se en algún momento, remato digo cho eu, ou paralelamente, que ti gustaríache seguir traballando nalgún tema a prol do idioma ou cambiar de ámbito?
Home, eu son moi novo, teño 23 anos, acabo de empezar na tele. Empecé un pouquiño antes de que empezara o Digo eu na tele, así que espero que teña moito por facer e gustaríame, claro que gustame moito o que estou facendo, estou moi contenta, como decía, moi orgullosa de estar facendo Digo eu, vamos, sigo encantada, pero tamén me gustaría facer un montón de cousas máis, o sea, teño ainda moitísimo que probar e moitísimo que aprender, o sea, ainda non sei nada sobre este Ata que te mundo. chega a xubilación, mira que tes para traballar aí. Sí. Quen collera aos 23, Borxa? Sí. Bueno, poucos máis temos, tampouco Sí, poucos te máis, pero algún máis sí, entón. Eu cambiábame por volver aí aos, 23, 22, sí. Estábase ben daquela, pero bueno, aquí dinos Pilar, a ver, quero dicir, hai moitos, eu non vexo todos os comentarios, pero hai moitos que son parabéns, así pasa que ás veces incluso lelos todos xa é inviable, non? Pero Pilar di que tes que estar super orgullosa dese lado Digo eu, non todo o mundo pode levar a bandeira da lingua con ese éxito. O sea que, No, claro, por suposto, xa o dixen. Correcto. Estaba a pregunta que me facía Borxa, neso que igual cando faga outras cousas, que igual sigo sendo Digo eu, pero que para min non sei o día de mañá como o verei, pero que agora mesmo, na perspectiva na que estou vendo todo, eu estou super contenta, obviamente. Correcto. Pois sí. Un pouco ligando coa pregunta, bueno, comentábamos antes, non era tanto pregunta, era un pouco a tua faceta musical. Isto son cousas que nos foi deixando a xente no Instagram, vale? E pedíronnos que nos deras un apuntamento musical sobre grupos de música preferidos. Pois, bueno, tamén o comentaba, é que isto de facer directos seguidos é o que ten, tamén o falei onte con Gabi, un pouquiño falamos de gustos e demais, pois se teño que destacar alguén do panorama galego musical, pois destaco de cabeza a SES, é que encántame, sí que é verdade que escoito un montón de música, dicía ya el que incluso, o sea, tampouco estou co Spotify todo o tempo, que podo poñer a radio e gustame as cancións que poidan soar e tal, pero gustame moito, a nivel galego gustame moito SES. Son super fan. Podes dar outra recomendación si queres, que non sexan galegas. Nos fomos outro día a un directo con los Jinetes del Trópico e nos dixeron, e eu ali, por exemplo, dixen un montón de recomendacións, e algunhas non eran galegas, que non pasa nada. Bueno, aproveito para facer spam, obviamente, claro, que podes escutar a banda de gaitas Nova Era, que tamén estamos en Spotify. Todo o mundo a seguir a banda de gaitas de Nova Era en Spotify, 180 personas que teña 180 likes, no, pois aí, likes no, é seguir. En Spotify hai un botón que pon seguir, pois aí. E aí sobre a banda, eu teño que recoñecer que descubrín a banda onte, eu non sei se foi a raíz do directo con Gabi, creo que sí. Pero aparte, tamén cantas, non tocas a gaita. Ai, bueno, sí, pero... É que eu prometido que isto non é invento, abrín o vídeo e lle din pola mitad e xusto aparecías ti cantando. Pois que casualidade. A ver, sí, canto. A ver, a min gustame moito, en xeral gustame moito a música, disfruto moito, como vos dixen, desde pequeniña. O que pasa que eu no que me formei foi en gaita, o sea, podo dicir que sei tocar a gaita porque fun a clases moitos anos e sigo tocando tal. O de cantar gústame, pero como vos pode gustar a vos. Quero dicir, tampouco quero decir que sei cantar ou que sou cantante ou cosas así, porque non teño a formación, nunca fun a clases de canto ni nada. Pues canto na ducha, canto na casa, canto onde sea, bueno, pues na banda canto, pero aí sí que é moito máis hobby. A ver, tampouco son gaiteira profesional, pero o que quero dicir é que de gaita sí que recibín clases e de canto non, entón, pues na banda sí que canto algunha canción e tal, gústame, pero bueno, que non é nada do outro mundo. Bueno, levamos, por dicir e este que sacar un Digo eu tamén, creo que hai un, no? Sobre iso. Bueno, pois eu bueno e correcto, xa, moito me vacilan logo no chat, seguro que alguén di o de correcto despois. Levamos unha horiña. Son as 9:15,
Perdón, son as 10 menos cuarto, empezamos as 9 menos cuarto, bueno, por hora galega, teñen que ser as 9 menos cuarto. Entón, nos aquí vamos a dicir que temos un par de apuntamentos máis de Instagramers que nos enviaron, que comentarei agora, pero creo que é un bo momento para botar un brinde polo novo ano. Que vos parece, Esther, Borxa, seguidores e seguidoras, 175 personas que aguantamos aquí unha hora despois. Si hai alguén que non este suscrito, dadelle aí a suscribirse, a acampar, a seguir. E, bueno, se tedes TikTok, naturalmente o TikTok do Digo Choeu, ou os vídeos da canle da Televisión de Galicia, poñedes Televisión de Galicia en YouTube, xa vos hai a canle, ademais é unha canle con 58.000 ou por aí suscriptores, se non me equivoco, por lo tanto non hai pérdida para topar os vídeos. Así que, bueno, eu vou dicir, vamos a abrirnos un pouco de sidra, sacamos un brinde aquí polo novo ano. Que vos parece? Que vos parece a todos que estades aí no chat? Que, por certo, fomos collendo algunhas preguntas, que están por aí arriba, que non tiñamos por aquí de Xandra, Álvaro. Mira, vou contestar unha cosa que nos puxeron polo chat. Nós non estamos censurando ningunha pregunta. O que non estamos é sacando preguntas que entendemos que non son procedentes. Pero censura non hai ningunha, que non borramos ningún comentario. Borramos un comentario outro día, hai 2 directos, me parece, porque era un pouco, bueno, ou 3, eu quería borrar un comentario e borráronse todos, en plan, fixo raca e borrou todo, os que fixo unha persona, porque era un pouco, vamos a decir que era un pouco improcedente o que fixeran aí. Non sei se foi cando trouxemos a xente a falar de música ou que día era. Bueno, es que había un troll, basicamente, ali poñéndonos cosas raras. A ver, aquí, esto es el sitio de la libertad de expresión, pero, quero dicir, a ver, tampouco... Bueno, con matices, libertad de expresión. Isto sempre vai a ver. Libertad de expresión sí, pero que nos guste o que poñe. Correcto. Hai que dicir que o primeiro que censurou a nosa liberdade de expresión foi YouTube. Que o directo que fixemos en novembro, o primer directo que fixemos en novembro, que foi o 8 de novembro, YouTube censurounos a miniatura do vídeo, porque decía que contenía desnudos e que, bueno, a ver, era unha tontería absoluta de fixer unha montaxe e non había un desnudo, joder. Collín a un tipo así, medio cachas, e lle puxen a miña cara de Borxa, sabes? E non tiña camisola, pero nada máis. E nos censuraron por desnudo. Foi a única censura desta canle, a que nos fixo YouTube. Entón non hai tal. Bueno, ben, ya vamos a botarnos aquí un pouco de sidra. Bueno, Esther ten que ir a pola súa, non? No, xa subín a copa da cociña. Vale. De facer a broma con vos, fun. Así que xa teño que ola. Eu teño aquí tamén a botella. Que saca alguén un clip desto, pero como non hai clips aquí en YouTube, pois pode ser que unha captura de pantalla e que les unha captura de pantalla e non la pasei por WhatsApp e a subimos a Twitter aí a Orgullo Galego, @orgullogalego. Bueno, Veña. Bo 2021 a todas e todos, amigos da páxina Esther e a Borxa. Brindamos a nivel virtual. Sí. Por saúde e boa aventura para o 2021. E continuando un pouquiño xa así a nivel de preguntas que nos pasan os personas de Instagram, sobre todo, porque basicamente porque fixemos na story, puxemos ali unha caixinha de preguntas e a xente dixaba. Unha que nos fixo máis dunha persona, non sei se estarían compinchados ou non, é que, bueno, en Instagram no seu momento, cando foi o té, vamos a decir que se nomeou de xeito, vamos, extraoficial a Sabela como a raíña de Galiza, pero estas Instagramers din que xa non teñen clara a súa decisión, porque non saben si cambiar a Esther Estévez por Sabela, por ese título. Entón, que seguro que algún nos está vendo, o sea, que lle dirías para gañarse o seu apoio para tal título? Bueno, non sei. Eu creo que podemos ser varias raíñas. Non lle hai que quitar o título a Sabela para que entre eu. Non é unha guerra isto. Cuanta máis xente referente haxa en galego, pois moito mellor, pero non sei que... Dáseme moi mal venderme, así que non sei. Se vos gusta, genial, e se non, por nada. De feito, hai por aí unha foto túa que eu xa non sei se é meme tamén cunha franxa coa bandeira galega no... Onde foi? No Land Rover, creo, non? Sí, porque ali fixen de Galicia. O Land Rover
a verdade é que esta última temporada fun a varios programas e tal, e fun a Land Rover tamén. Tiña un pequeno sketch no que eu tiña que facer de Galicia e Antonio Garrido tiña que seducirme, entre comillas, o sea, o sea, no sketch, pero na vida real tamén está aí dándolle a tope ao galego, porque está vivindo aquí agora mesmo, e entón, pois, si, aparecín eu aí con a bandeira e representaba a Galicia no sketch, así que sí. E outra pregunta que nos fixeron, nós non queremos meternos en polémicas, vale? E non queremos que logo te lanceen, vale? Pero era que a ver se atopo, a teño por aquí, no Entroido, se che gusta máis o de Lazo ou de Xinzo. Pero que pregunta é esa? Se son de Berín. Por iso, supoño que para... De feito, aí hai que facer... O que máis me gusta o de Berín. E dentro de Berín... bueno, e non dentro de Berín, aí hai que facer ferida, porque eu sei que hai unha rivalidade entre Laza e Berín. Sí, claro, a ver, joder, é que nós aquí vivémoslo moito, xa o sabedes. Non sei se viñestes algunha vez algún... Sí, varias veces. Pero ao final, claro, eu a rivalidade esa tomo a coña, quero dicir. Obviamente, eu podo discutir de coña dicindo que o Entroido de Berín é o mellor, pero porque eu son de aquí, eu non vou a Xinzo Entroido, porque coinciden as datas, entón eu estou aquí. Entón, ao final é unha guerra que nunca se vai resolver, porque eu non vou ir pasar o domingo de Entroido a Xinzo, eu vou estar aquí. Entón, pois, non sei, todos teñen... Eu creo que todos os Entroidos, Xinzo, Laza e Berín, son dos máis grandes, e que están super ben. Si que fun a Laza o Día das Formigas, algún ano, está moi guai tamén. Sí. Pero bueno, sí que é unha rivalidade que ao final eu tomo a broma, porque, bueno, todos tiramos do noso e obviamente claro. Se eu vivín un Entroido sempre en Berín, pois o mellor é o de Berín. Eu de feito lembro unha das primeiras veces que fun a Laza, que en Laza facían escarnio da personaxe de Berín do cigarrón, porque dicían, eso non é un peliqueiro, nin un cigarrón, nin nada, que vai andando, non corre, e facían moito fincapé neso, en que non corre. Xa, sí, porque sí que é verdade, bueno, logo tamén a xente que se viste, tanto de peliqueiro como de cigarrón, molesta, sobre todo a xente que se viste, bueno, xente de por aquí, adoita fastidiarlle ou fastidiarnos que se confunda un peliqueiro cun cigarrón. Pero é que non o vas confundir, porque eu, como vos digo, levo toda a vida vendo cigarróns en Berín e logo en Laza vin os peliqueiros, pero non os confundes, porque é que os peliqueiros teñen moitísima raza, o sea, tú velos saltar, correr e xa sabes que non é un cigarrón. Teñen outra maneira, non digo que sean mellores nin peores, é que é outra figura completamente diferente. Sí, e varear na xente, como te metes no medio, varean. Sí. Pero bueno, xa digo, non hai cousas mellores nin peores, son figuras diferentes, son entroidos diferentes, bueno, hai que probalos todos. Xa digo, a Xinzo nunca fun, pero tamén o terei que probar, pero tamén para opinar. Pero bueno, que xa xente tan festeira como aquí, xa me podo imaginar que tamén vai estar moi ben. Hai festa. Correcto. Sí. Vou contar unha anécdota da que nos enteramos Borxa e eu a posteriori, e que unha persoa, que eu creo que non está no directo, entón non vou dicir o seu nome, estaba... Non sei exactamente onde foi, eu creo que foi en Laza. Non sei se Álvaro ou Tirso, que están no chat, poden confirmar isto ou non, se era en Laza. Eu sei que a historia é certa, pero non me acordo onde era exactamente. Bueno, nós estábamos ali e estábamos facendo un directo, de cando nós íamos co móvil e facíamos un directo ali, de cando, bueno, non sei, non tiñamos tanta xente nas redes sociais e, bueno, facíamos así un pouco, que sei, estábamos así un pouco contentos, se acaba el móvil, grababa un directo e tal, así un pouco tal. Bueno, o tema, unha persona foi a un bar e a persona do bar confundiuna pois comigo, que estaba grabando ali, e lle dixo, tú eres o do Orgullo Galego. E outro tipo dixolle, sí, pois invitouno a comer. E nós, nunca nos invitaron a comer en ningún sitio aínda. Bueno, ninguén nos coñecía ata 2 meses, claro. Ostras!
Pois sí, nun gran entroido, xa que falábamos do entroido, pois sí. Maldito farsante, Sí. A ver si me poden confirmar, logo miro, a ver, no chat, si me confirman onde era exactamente, pero creo que era en Laza, si non me trabuco. Que aparte, estábamos grabando ali a farrapada e tal, non fixemos un directo no Facebook e o paisano comeu gracias a nós. Pois que lle prestara. Sí, que eu comentaba antes o dos peliqueiros que varean na xente e tal, pero comenta aquí Álvaro e é certo que este ano a polémica foi a do cigarrón aí vareando nunha que... Sí. Eso saiu en todos os xornais. Sí, a verdade é que eso non lle fai ningún favor a figura do cigarrón porque, bueno, a realidade non é así. Quero decir, jolín, é unha figura de entroido e iso pasou e non me explico aínda como pasou. Tamén é verdade que hai que ter un respeto ao cigarrón. Está claro. O sea, non me acordo moi ben como fora, pero a mí non se me ocurre facerlle nada ao cigarrón porque sei que a levo, pero que de por sí o cigarrón non vai bourar en ti. Claro. O sea, pero bueno, que hai que tratar sempre con respeto a Era porque fíxolle o aceno como de meterlle a perna para que caera. Non sei se chegou a tropezar, é que non sei, eu vira o vídeo que bueno, rularon un montón. Claro, tú non lle podes fazer iso a un cigarrón, porque ademais o que pode pasar, ese traxe é super caro, aparte de que se pode mancar, o sea, vai vestido de arriba a baixo, a visibilidade que ten é moi pouca, porque os cigarros están constantemente mirando así para non tropezar, entón podese mancar moitísimo e o traxe pode ir para onde o chica. Entón, pois, é a parte que estás ofendendo a propia figura, sabes? Claro, entón, claro, que unha das cousas que, digamos, que lle dá moita importancia é o respeto a personaxe de entroido, neste caso o cigarrón, non? Entón, de feito en Laza, eu teño visto anos e que collen e lle lanzan igual fariña ou viño e tal a un peliqueiro e lle van todos en riba, pero... Claro. Sí. É que... eu non sei por que a xente fai eso, pero por descoñecemento dubido que sexa, porque tú se non eres de aquí ao vir vas te informar sobre eso. Claro. Bueno, non sei. Pero non me mola que pasen así cousas como a do ano pasado en Berín, porque xa digo, non lle fai ningún favor a figura, porque eso sacado de contexto, bueno, é que xa se armou daquela, o sea... bueno, pero, en fin, foi así. Imos ir recollendo, si vos parece, a todos e todas as preguntiñas así que foron quedando no chat. Si quere algunha persona máis facelas, facemos, vale? Imos xas trasladando. Digo, tampouco para alongar moitísimo, son as 10 xa. Entón, para non alongar moitísimo máis o tema, entón, se che parece, imos facendo así un pouquiño que di algunhas que temos por aquí apuntadas e, bueno... Podes estender o que queiras, naturalmente. Nós non temos presa tampouco, somos que vale. pero tal. Dinos, Xandra, e creo que isto é unha pregunta xa de hai, non sei, debe haber 20 minutos ou así. Dicíanos, ahora que tes un papel como de policía do galego, vale, entre aspas, se tes algún tipo de presión ao cometer unha gralla, ao cometer unha falta. Pois a ver, pregúntame moita xente, claro. Presión en sí no meu día a día non, pero ao final eu hoxe aquí falando, bueno, non teño presión, estou super relaxada, estou falando con vos como se estivera nun bar, pero sei, non estou lendo os comentarios, pero sei que ten que haber alguén que diga ai, acabas de dicir tal, tú dixeches este vídeo que non sei que, tal, ou non se pode dicir así. Quero dicir, esa presión sempre está aí porque ao final, a ver, eu estudei xornalismo, eu non estudei nada relacionado ca lingua, non teño estudos, non son lingüista nin nada polo estilo. Eu dedícome a comunicar, non digo eu, pois comunicar sobre o galego. Obviamente, desde que estou no digo eu, estou aprendendo moitísimo e hai moitas cousas que intento eu pois incorporar ao meu vocabulario e dicir, pois vou a dar exemplo, non? Xa non só por aprender eu, sino pois tamén para dar un pouco de exemplo. Bueno, fastidiame un pouco cando eso, que ao final como que se creou unha personaxe, porque, o sea, a que en vez de non digo eu son eu, pero son eu un pouco
eu non vou pola rúa dicindo non digas non sei que, digo eu, Claro. así que, quero dicir, son eu, pero é un pouco personaxe, non personaxe, pero bueno, é un contido, e É o ao teu final a traballo. realidade non é esa tal cual. Entón, pois, fastidia, sí que me pode fastidiar que a xente me vaya mirando aí a ver o que digo, o que non digo, que bueno, que está ben, oye, porque eu tamén corrixo a xente, sabes? Pero, o sea, nos vídeos, pero bueno, que eu o que quero é que se caiga o sea, hai como un mito, eu non quero que haxa ese mito ao meu redor de que eu son un dicionario andante, porque non o son, pero é que naido é, ni siquiera os lingüistas, porque todos temos, o sea, naide pode falar tal cual no dicionario, e ao final tamén metemos as variedades dialectais que obviamente non nos quero perder, entón pois esa é un pouco a opinión. A mí fíxome gracia porque comentaba aquí unha persoa si te sentías a seguriño do digo cho eu. Bueno, ti non sei se te lembras a personaxe esta de Seguriño do Xabarín Club que dicía o de iso está mal. Non sei se te lembras. Non me acordo. Pois tes que velo. Era moi en plan de correxindo a xente cando cruza en vermello. No, tes que cruzar en verde, do Xabarín Club. Sí, quero me sonar, pero buah. Había unha canción, ou non? Sí, a do Xabarín. Sí. O que pasa é Vale, teño aí un vago recordo. Borxa de outra xeración, entón, por eso, el coñece... Sí. No, sóname, pero... Bueno, sí, a ver, sinto un pouco, que non sei onde o dicía eu, que ao final o meu papel é ser policía. Non digo eu, policía do galego, e nas cachadas, policía de a ver que facedes mal na tele ou que facedes gracioso que vos vão sacar. Que ao final eu iba pa policía e quedei na tele porque cuadrou, non sei, a ver. Correcto. Visto así, pois sí, pero bueno, que eso, que é o que digo, é un pouco todo personaxe que ao final non é todo tal cual. Tirso, apúntanos que non era do Xabarín, Borxa? Bueno, algo de eso era. Algo de eso. Era da Túbega. Mira, outra pregunta que saiu varias veces xa era sobre o uso do galego na TVG fora das cámaras. Quer dicir, ti, na túa experiencia, a maior parte das persoas, máis alá do que sae na cámara, naturalmente, o uso do galego é habitual dentro da televisión de Galicia. Pois mira, hai de todo, como en todas partes. O sea, é unha realidade que non só no edificio da tele, o sea, tú vas pola rúa e encontraste de todo tamén. A premisa para traballar en TVG, obviamente, é falar galego. Hai moita xente que o fala diante, detrás, fora, na casa e todo, o sea, porque sí, porque o sei. E hai outra xente pois que o fala menos ou que pode alternar ou tal, pero ao final, quero dicir, hai de todo, cada un pois que faga o que queira, porque non naide pode obrigar a naide a que logo cando se vaya para a súa casa fale X, como se fala inglés. Pois sí, igual hai alguén que non coñece unha tele que fala inglés na súa casa. Entón, non sei, hai de todo. Pregúntanos aquí Álvaro si tiñas xa inclinación a temáticas relacionadas coa lingua previamente a existencia do digo cho eu. Claro, eu nunca fixera nada parecido, porque máis que nada porque eu empecé na tele cando acabei a carreira, entón no ámbito laboral non fixera nada parecido ao digo cho eu. Bueno, pero que sí que mólame moito o tema, creo que se nota que me gusta. Gústame aprender, gústame mellorar, gústame falar o galego, obviamente. Bueno, sempre digo que na carreira que sempre nos deixaban escoller como facer os traballos e tal, que non sei dar un motivo, pero sempre me molou moito máis redactar en galego, facer prácticas de non sei que en galego, facer, o sea, non sei, estou máis cómoda, non hai ningún motivo, pero bueno, o que digo, que antes do digo cho eu, non fixera nada, ningún contido parecido, pero que sí que me, obviamente, interesa moito. Correcto.
E Non sei se aquí, alguma pregunta máis, por aquí, sí. sí, din Manuel, cal é o mellor xeito de escribir a risa ou a gargallada en galego? Con C, con H... Fixeramos un capítulo fai xa case ao principio con H, en galego con H. Correcto, H ou H. Sí. Ja, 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 je, je, je. Sí, acórdome que dicías eso, sí, é certo, é certo. Sí, xa parece que pasou un século e pasaron uns meses, pero é que estuvemos tan intensamente con eso que dicía yo onte a Gabi no seu directo que me dá incluso vergonza ver os primeiros capítulos, porque o que cambiou todo, a forma de facelo e a forma, o sea, como eu me veixo e todo, digo, parece que pasaron anos, e pasaron só meses, pero... Eu onte vía iso que comentabas e me sentía reflexado completamente porque, bueno, Anxo xa el ten unha canle, leva máis tempo, pero nos levamos 8 directos e ainda estou co rollo este de teño unha cámara diante, teño que ser así moi recto, falando moi tal, e ao final sí que é certo que vas a medida que vas practicando vas corrixindo e vas soltándote un pouco máis, non? Sí, eu no meu caso a tele non é algo que me gustara desde o principio, nin que xa desde primeiro de carreira dixera quero facer tele, porque é algo que me asustaba moito. E foi cando empecé a probar que dixen, bueno, está ben, pero ainda cando entrei na tele o ano pasado, ainda, o sea, non é que sufrira, pero estaba sendo consciente de que estaba sendo grabada. En un momento no que hai un cambio de chip, no que obviamente sabes que estás grabando, pero estás disfrutando, estás, non sei, foi como un cambio e a partir de aí, e tamén se notou nos vídeos, moitísimo. Bueno, pues así, por eso me dá un pouco máis de vergonza ver os primeiros, porque estaba que parecía que me iban a matar. Correcto. Bueno, pues están para aprender. Dignos por aquí tamén que como ves ti agora mesmo o uso do galego entre a mocidade en Verín? Si moito, pouco... Pois, un pouco como dixen antes, un pouco de todo. É que eu creo que como en todas partes. Sí que é certo que... Pero bueno, no, sí, é que como en todas partes. Se vai dicir que igual antes se falaba máis no sentido de as xeracións, a miña xeración e as xeracións máis vellas, sempre se falou máis en xeral o galego e que agora vemos que vexo en Verín que a rapazada que falan moito máis castelán, pero non é unha cousa de aquí, é unha cousa creo que en xeral de toda Galicia e bueno, non sei porque coñezo xente que ten nenos en casa, son casas nas que se fala galego, pero 100% ningún familiar fala castelán e logo eses nenos, non sei se a raíz de que se xuntan con outros nenos ou a raíz de internet, que tamén influe moitísimo, porque o que máis consumen os nenos en internet é mayoritariamente en castelán ou tal, entón pois bueno, pois é unha realidade, pero sempre o digo que non quero ser negativa co uso do galego, porque ao final non só o que digo cho eu, sino con moitas máis iniciativas que hai un montón de iniciativas e hai un montón de proxectos que bueno, pues que son en galego. Se escoitas música en galego, se che gusta un youtuber galego, se consumes cualquier cousa en galego, aínda que non o fales, pois estás te acercando. Quero pensar que eso que vai coallar aí e partimos de algo, non partimos de cero. Entón, pois quero pensar eso. E quero pensar que igual que gracias a min animo a xente a falar ou a perder a vergonza ou tal, pois que vos tamén o facedes, como xa digo, músicos, youtubers, un montón de... É que hai un montón de contido. Estamos en todas as redes, hai galego en todas as redes sociais, entón, pois, a rapazada vai chegar a nós. Sí, e sobre iso, nós temos falado tamén en algún directo, non? Que moitas veces incluso caemos permanentemente no negativismo e, claro, moita xente que pois que non fala galego ou que deixou de falar galego e tal, claro, se lle transmites esa negatividade sistemática dirá, bueno, pois para que vou falar unha lingua que total vai desaparecer en 30 anos, entón igual ten máis xeito que ti esteas transmitir, bueno, como facedes non digo eu, non? O positivo de falar a lingua, bueno, quero dicir, con unha actitude proactiva, positiva. Claro.
Claro, porque ir co discurso de isto non ten futuro, o galego vai morrer como moitas outras linguas, porque non sei que tal, eu creo que eso non aporta nada. E ao final, vale, si hai unha realidade que bueno, que antes os nenos, desde nenos xa falaban galego e agora, pois, non tanto, pero é o que digo, se fan cousiñas, vamos chegar a eles e ao final é que eu creo que a unha persona, o sea, a un bebé dalle igual que falar, eso vai nos desarrollando despois. Entón, si lle das cousas guais en galego, pois vai no falar e punto, non se vai preguntar por qué. Claro. Hai unha pregunta aquí moi graciosa que di si Esther é con E aberta ou é pechada. Esther, aberta, non? Teño que dicir que me influe moitísimo a miña compañera de piso, porque a miña compañera de piso vive, o sea, cerquiña de Berín, pero casi na fronteira. Bueno, sabedes que estamos aquí pegados a Portugal. Entón, ten abuelos portugueses, o seu pai é portugués, ten moita influencia de Portugal, pronuncia cousas super distinto a mí. E de vivir con ela, que xa levo bastante anos vivindo con ela, pégaseme moitísimo. E ela díceme, Esther, non sei pronunciar, pero díceme con A pechado. E solo ela me chama así. Entón, pégame moitas cousas, a verdad, pero Esther creo que é con Alberto. Sí, eu creo que sí. Eu creo que sí. Dinos tamén por aquí, que lle dirías a unha persoa que utiliza, vamos a dicir, o razonamento de non lanzarse a falar galego, entendemos que neste caso falase de neofalantes, por medo a equivocarse. Pois ese medo non ten que existir. E fastídiame que o haxa, o sea, fastídiame moito que haxa xente que realmente ten vergonza, ten medo a falalo por falalo mal, porque se vayan rir ou cousas así, que eso non vai pasar, pero bueno. Fastídiame porque eso noutras linguas non pasa. É dicir, hai alguén que fale como a Real Academia Española de dicionario? Dudo yo, pero naide deixa de falar castelán por falalo mal. Constantemente imos a academias para aprender outros idiomas que non son para nada familiares, que son completamente diferentes ao que escoitamos día a día, e máis seguimos, quero dicir, entón é algo que me fastidia, porque hai que ter vergonza, é dicir, falando é como vas a aprender, entón pois, claro, non sei, é que claro, non é un consello, é como unha reflexión, pero non sei moi ben, é que o consello é que tires pa diante, que moito ánimo, é que realmente, por qué? Por que hai medo? Non ten que haber. É que ao final é o mellor xeito de ir aprendendo, ir correxíndote e ir, eso, mellorando o uso da lingua e falando, non hai outro... Claro. Non hai outra forma, non? E claro, eu, de feito que comentabas, non hai ninguén que fale o castelán como di a RAE, é o mismo co galego, non? E eu creo que... Sí. E non sei, eu creo que hai que quitar ese medo. Moitas veces poñémonos as trabas a nós mesmos. É algo que teño constatado de... Joder, vos xa o demostrades, non? O galego coa mocidade. Aí tedes un TikTok que está arrasando. A nós tamén, bueno, as redes sociais sí que é certo que usando o galego estamos chegando a milleiros de persoas e éramos propios galegos que nos dicían ao principio de que era mellor que escribíramos en castelán para chegar a máis xente, porque así non íbamos a chegar a ninguén e somos nós os que moitas veces nos poñemos as trabas a nós mesmos cando eu creo que debería sair as cousas dun xeito máis natural, o sea, non hai que buscarlle tampouco por suposto. Sí, eso témolo que ver, pues, como dicía, comparándonos con outras linguas que noutras linguas naide se cuestiona iso, entón por que non o imos facer? Non tes que ter medo a que naide che vexa un vídeo ou a que naide te lea ou te escoite cando faz contido para internet, para redes ou que sexa, porque habendo que os hai galegofalantes ou xente que entenda o galego ou en la que non o fale, vas ter público, o sea, é público que te pode ver, entón máis ben depende do que tú lle vayas contar nese vídeo, nesa canción, nese texto,
de que non, de que sea unha fronteira que é imposible de entender, porque eso non vai pasar. Claro. Mientras haxa eso, falantes, pode haber público galego. Sí, nos aí unha das cousas que teimamos bastante é que sobre todo o dotar de contido a esta canle, bueno, o que vai ser esta canle que ao final estamos comezando aínda, non só falar de nós mesmos e intentar fuxir unha cousa das que dicía Borges ao principio, de ser catastrofistas e verlo todo sempre negativo. E eu creo que unha das cousas pola que ten que ir a fortaleza do galego terá que é a construción en positivo, non sempre en negativo. Quero dicir, a resistencia está ben, pero a construción está mellor. E logo, a outra é que o galego non pode só servir para falar sobre el mesmo. É dicir, non pode servir só para falar, non, para falar, ten que servir para falar de todo. Quero dicir, de facer contidos de todo o mundo. E aí ligo un pouco co que acabas de dicir ti. Quero dicir, non é tanto o público que haxa o que te dirixas, senón que a mensaxe que traslades encaixe ben, pois teña o seu público, sexa boa, mala, regular, graciosa, de calidade, de menos calidade. Eu creo que a normalidade da lingua é que exista iso, e igual que existirán xente facendo TikToks en galego e xente xogando un videoxogo en galego, xente escribindo unha revista, escribindo un blog, etc. Entón, bueno, nos aí, por exemplo, sí que estamos moi nesa liña e teimamos bastante, no? Que podemos, sí, claro, sí, obviamente. Estou moi de acordo con eso. Obviamente eu digo que é sobre o galego, pero porque é así, pero non todo o contido en galego ten que ser como digo eu, vamos a falar do galego en galego e nada máis. Non, o sea, a lingua é unha ferramenta que nos permite comunicarnos e cando nos comunicamos podemos falar de calquera cousa. Podemos falar de cousas serias, podemos rirnos, podemos xogar, podemos... É unha ferramenta. De feito, unha das cousas que comentábamos cando viñeron varios grupos de música aquí outro día era que a música non só ten que servir para todo, tamén para ir a unha discoteca, quero dicir, claro. E non só temos que escoitar quero dicir, queremos ter reggaetón en galego porque di algo, ou trap en galego para poder escoitalo por aí, sabes, sin que claro. Música falando tal. E ademais hai outra segunda cousa, que isto xa o digo así un pouco como vena de temas de marketing, os que bueno, non é que me dedique exactamente, pero tocos bastante no meu traballo, que non é o mesmo, quero dicir, moitas persoas que queren crear e pensan como facelo, isto normalmente lle pasa a xente que é galego falante, de sempre, que quere facer algo e di, se o fago en galego vou chegar a menos. Eu estou convencido, salvo en casos moi concretos, que probablemente chegues a máis. Por qué? Porque non é o mesmo ser 10 entre 1000 que ser 1000 entre 100 millóns. Quero dicir, isto é así. Eu escribo un blog de diseño web, que é un rollo ultra específico, e fago en galego, e a mí todo o mundo me coñece como que escribo blog de diseño web en galego. Se fixera solo en castelán, ademais de que non o fago por convicción política, sería un máis probablemente. Entón, aí eu creo que o importante é o contido que deas e non tanto a canto público chegues, que eso... Sí. Estou de acordo. Ademais, bueno, a ver, claro, sempre queremos chegar a máis xente e tal, pero bueno, ao final tamén é algo que fas tú é que tamén tes que tú estar cómodo, non tes... O sea, se tú normalmente falas galego, non tes por que facer o cambio a castelán simplemente para chegar a máis xente, porque entonces non sei se me explico. É que tú tamén tes que estar cómodo, non tes que cambiar por outra xente que tú queiras chegar, entonces non sei. Di aquí Damián Lores, pregunta para Esther: pensaches en crear unha canle de YouTube de algunha temática diferente? Pois non. Este que facer youtubeira. Sí, bueno. Non o pensei. Bueno, máis que nada porque non teño tempo de pensar. Xa bastante teño co que teño. Pero non descarto nada. Xa digo que teño moito tempo, o sea, quedame moita carreira por diante e poden xa fazer mil cousas. De momento ando nisto
non sei, non sabría dicirche se fixera máis adiante algo sobre o que faría, pero bueno, a verdade é que relacionado con isto, preguntábanme outro día se o digo cho eu podería nacer claro, bueno, non foi idea miña, claro, pero se podería nacer fora da tele, que ao final é algo que o que tamén quero transmitir eu sempre é que se tes unha idea non che fan falta moitos menos, porque xa vos dixen que no digo cho eu somos 3 persoas e a tele ten moitos medios para as cousas que fan falta, pero é que eu non necesito gran iluminación, gran plató, un equipo con guionista, con producción, non necesito nada deso. Entón, tamén hai que quero transmitir eso, cando me preguntaban si eu sacaría o digo cho eu sin estar na tele, non, porque non foi idea miña, pero o que quero transmitir é que sí que podería ser. Quero transmitir yo, sobre todo a rapazada que se anima a crear pois TikTok ou canle de YouTube ou demais, porque todos podemos crear calquera cousa tendo un móvil, que todos o temos hoxe, e que non fai falta moito máis. Pois sí, é así. Di Alejandro Vidal Alves si tes algunha palabra preferida en galego. Bueno, non sei, non son moi de coleccionar palabras, non sei. Preguntábanme tamén o mesmo outro día, e o que digo é que se mientras sexa galega, pois que xa está, perfecto. Bueno, non teño unha palabra favorita. Teño palabras que por momentos, como o castiño de... como se chaman esas palabras que sempre estás recorrendo, que sempre estás aí como de muletilla, pero que non é favorita, simplemente que engancho cunha palabra e sempre estou con esa palabra na boca, pero de palabra favorita, non. Eu non é, e isto non o digo polo compañeiro que fixo a pregunta, pero en internet si que ves moita xente que nunca fala galego e logo son os que están sempre coa lista de as palabras máis bonitas en galego. Sí, o día das letras galegas. Sí, e en plan, tío, a ver, pois fala galego e déixate de palabras que non sei, que ao final o máis bonito pola lingua é falala e non sei, é que e sobre todo que cando vives en galego, cando tes o galego na mente, non te paras a pensar que palabra é máis bonita ou que menos, non? Xa, sí. Sí, eu creo que sí, que non hai que facer unha listaxe de palabras que tampouco nunca me parei a pensar, pero vamos, que o que dices tú, falala e xa está. Eu a Anxo quero propoñerlle un día que por cada palabra que atopemos así o próximo día das letras facer un directo con unha botella de licor café e darlle un chupito. Correcto. Día Pink Floyd, Flanagan di Volvoreta, Trapallada, Xeitiño, etc. Quer dicir, recórdame... Bueno, que estas tonterías, eu sinto, pero a veces son así un pouco tarde, as tonterías de... las 10 palabras más fermosas del gallego. Entonces era Volvoreta, Lusco-Fusco, mesa non, claro, nin coche, esas non. Como non teñen ningún xis por aí, nin nada. E vou facer unha recomendación, que hai un vídeo do Aquele, na súa xa hai tempo, terá un ano ou máis ese vídeo, donde fai un vídeo, subiu un vídeo a súa canal de YouTube falando disto, e el saca a palabra así como máxica do galego, que tería que, entonces vai collendo diferentes patróns que teñen todas as palabras así raras tal, e entón saca unha que, se non me equivoco, era Babeigo Souxiña. Está por aí o vídeo. Bueno, eu vos la recomendo, que fai un análise de todas estas tonterías e saca unha palabra, cuál sería a palabra máis bonita del gallego. Vale, a xouxere, di Álvaro. Sí, cuantos máis xis teña, mellor. Sí, máis gallega. Di o monstro da empanada, a palabra máis bonita é empanada, porque é o alimento máis rico da patria. Que opinas, Esther, da empanada? Ben ou mal? Con cebola ou sen cebola? Con cebola. Pero ben, que vou opinar? Ben. É que a mí non me gusta, entón sempre vacilan con iso. Ai, non o sabía. Jolín, como non che vai gustar? E o licor café tampouco. Ai, por Dios. Xa lle quitamos a etiqueta de galego. E o villo blanco e distinto tampouco, o sea que... Bueno, a min a cebola, cando son empanadas de cebola
e logo ten algún cachiño de algo, esos non me gustan, pero as que levan un pouquiño de cebola, eso sí. Bueno. Empané de zamburiñas con pan de millo. Bueno, un día faremos un programa de comida aquí. Temos que traer algún chef ou algunha chef e facer un programa tal. Bueno, xa son as 22:24, as 10:25. Podemos ir xa na reta final, aparte vexo que tampouco xa hai moitas... Bueno, hai unha pregunta aquí arriba que se me pasou, xa casi das últimas, se vos parece, que di Carlos, que como ves que a TVG e os programas da TVG poden axudar na aproximación entre os povos do norte e o sul do Miño, considerando, entre Galicia e Portugal, considerando que son povos que partiñan a mesma identidade lingüística e cultural. Retomando un pouco que xa falamos ao principio de todo, a TVG como cualquera, o sea, é unha canle como cualquera outra canle que non sexa unha televisión, quero decir, pode ser YouTube, pode ser o que sexa, que sirve moito, quero decir, é unha canle a través da que tú podes transmitir certos contidos. Claro, sendo nós, o sea, sendo a Televisión de Galicia, xa se teñen, supoño que na historia de toda a TVG feito un montón de contidos pois sobre a historia da lingua, sobre a historia de Galicia e Portugal, non sei, obviamente, claro que si se fai un programa ou algo sobre iso, pois que vai estar moi ben, porque sendo TVG vai chegar a moita xente, non? Pero vamos, que pode ser TVG ou pode ser, como decía, calquera canal de YouTube ou que sexa, que aproxime, como digo nos comentarios, o digo xo eu, non sei, ao final hai esa comunidade, temos algo en común, calquera sitio para falar sobre o que temos en común ou para debatir sobre o que non. Pode ser a través da TVG, pode ser, como digo, nos comentarios que nos chegan no YouTube, pode ser nos vosos vídeos, pode ser en calquera lado, pero está ben que se fale disso, creo. Pois sí. Bueno, non hai máis preguntas, así que non sei, Anxo, igual pasaremos ao cuestionario final, non? Para ir... Perfecto. Para ir rematando. Nada, sobre o cuestionario final son 5 preguntiñas que lle facemos a todas as persoas convidadas e nada, a primeira sería que recomendaras un libro. Vale, pois a verdade é que teño que dicir, bueno, sobre todo neste último ano, aínda que houve unha pandemia por medio na que tivemos moito tempo, teño que dicir que son moi deixada con tema de ler e demais. É algo que quero poñerme a tope. Pero bueno, sobre todo os últimos meses para min foron super caóticos, nos momentos nos que estaba en casa estaba dormindo ou que fora, pero non teño lido moito. Estou lendo agora un que me regalaron o mes pasado, un dos clásicos, de Méndez Ferrín, de O Crepúsculo das Formigas. Creo que é dele, sí. Bueno, pois O Crepúsculo das Formigas é un libro que me está molando porque, como digo, non teño sacado, a ver, eso é unha excusa, si queres sacas tempo para facer o que queires, pero sí que é verdade que non é un libro super extenso, é un libro de relatos, entón, para xente como a min, super deixada, que tes media hora antes de dormir ou o que sexa, pois leste un relatiño, está moi ben. A verdade é que quédame moi pouquiño, e así, pois, en momentos libres que teño vou lendo. Xa digo, para xente que non se queira poñer unha tarde inteira a ler ou que non saque o tempo para iso, pois está ben. Vale, e unha película? Aquí din que deberías de recomendar o dicionario da Real Academia Galega. Ai, Dios mío. Imaginaste, bueno, pois a miña recomendación é a RAE, perdón. Para mellorar a túa fala. Cada día lees unha páxina e faz un resumo. Correcto. O sea, eso eu non lle desexo a ninguén
Bueno, ten que estar ben todos os días ler unha páxina do dicionario. Pero- Ai, por Dios. Non o... Ten que ser un pouco, non sei, acabas louco, creo, Sí, a verdade que sí. Hai xente que nos preguntaba se para facer o digo cho eu, abríamos o dicionario así pola metade e escollíamos unha palabra, pero para nada, non é así. Nada, seguinte recomendación, unha película. Pois, botando mau como co do libro de cousas que fixen ultimamente, como acaba de sair e podemos ir ao cine agora neste Nadal, pois vou recomendar que fun eu a semana pasada a ver Wonder Woman, que é unha peli fantástica. Creo que hai moitos temas que se tratan que son super importantes e máis no que estamos vivindo, a modo de aprender a non ser egoístas e mirar un pouco máis por todos e non a nivel individual. E logo, pois, que está aí presente o tema do feminismo, así que fantástico. Un lugar para visitar. Pois vou facer un pouco de autobombo, non sei, a comarca de Monterrey. É verdade que é interior, toda a xente que coñezo fora de aquí é en plan, ai, pero que en Verín non tedes mar e non sei que, bueno, pero é super bonito igualmente, temos un castelo maravilloso, e ademais, como estamos tan cerquiña de Portugal, os que somos de aquí vamos moito a Portugal, vamos a Chaves, que é a cidade que está máis cerca, para pasar uns días está moi ben visitar esta zona. E logo, pois non sei, fora de aquí hai sitios super bonitos por aquí cerca, o sea, digo dentro de Galicia, bueno, fora de Galicia tamén, pero non sei, veña, vai quedar aí a recomendación de Verín e xa está. Veña. E se vides no Entroido ainda mellor, que así partida doble, tedes máis que facer. Non sei eu se para o ano que ven teremos Entroido. No, bueno, no, claro que no, xa non contamos con el, pero Entroido 2022 é o horizonte. Nos faremos un programa ali, así que xa nos veremos. Vale, Iremos vale. coa cámara por alá a gravar. Nada, e a penúltima pregunta é unha recomendación dunha creadora ou creador de contido en galego, dende youtuber a escritora, músico, o que sexa. Pois vou vos falar que seguramente xa o conozca moita xente, porque creo que ten medrado bastante. Non fai vídeos como tal, o sea, o que vou recomendar eu non son vídeos, pero vou recomendar o Twitter de Alberto Mancebo. Eu non usaba Twitter para nada, o sea, empecé a estudiar, a usar este ano. Bueno, claro, xa digo, empecé a usar, a estar un pouco máis activa en Twitter, descubrín o que fai en Twitter e pareceme maravilloso. Porque, bueno, para quen non o coñeza, Alberto Mancebo é un compañeiro da tele, está de corresponsal en Portugal, entón no seu Twitter, o sea, a nivel personal, non a nivel TVG nin nada, pois informa de cousiñas de ali. Pareceme maravilloso e ao mesmo tempo digo, como pode ser que estando tan cerca a veces nos enteremos tan pouco do que pasa? Entón, non sei, eso, a veces enterome moitísimo de cousas, ou bueno, do que pasa ou de historias que queira el contar, de que se informa un pouco e dice, vou vos contar, pois, tal tema relacionado con esta cidade ou con esta historia de Portugal. Fai fios e pareceme moi igual. Xa digo, non o sigo desde fai moitísimo porque eu non usaba Twitter hasta casi este ano, entón, pois non sei moi ben a traxectoria, pero non é contido audiovisual, pero pareceme moi igual. Que o Twitter é @AlbertoMancebo, por si alguén o quere... Sí, creo que seguir. sí. Sí, ten uns fíos moi bons. Eu xa saquei aí información para cando podamos ir a Portugal. E nada, a última pregunta é que é para ti o orgullo galego? Orgullo galego, en plan, a vosa páxina ou orgullo galego en plan? En xeral, como concepto. En xeral. Pois orgullo galego eu creo que basicamente é
vamos, non sentirse nunca menos que outra xente. E de aí para arriba. Non quero decir que eso o que levábamos falando agora todo este tempo de que nos mesmos nos poñemos as fronteiras e as trabas, que non a veces non é xente de fora que nos diga X cousas, sino que nós mesmos temos uns medos e uns prexuizos. Entón, o orgullo galego é decir, aquí estamos nós tamén temos unha historia, nós tamén temos unha lingua, podemos facer de todo co galego, bueno, pois non sei, é que é orgullo, non sei como explicarlo, pero sobre todo non sentirse menos que naide, de verdad, porque non entendo eses medos e eses prexuizos. Pois sí. Unha aperta para ti, Dani, que nos dá os parabéns aos tres, ás tres, que facemos un gran traballo pola lingua e cultura. Bueno, eso fará Esther, nos... Ai, eso bueno, moito dicir, pero bueno. Non vos quitedes os méritos que vos aí estades a tope, Facemos o que podemos. Sí, nos facemos o que podemos. Xa que dicías, ahora xa rematamos. Hai dúas preguntas que vin que saíron aí, facémolas e digamos dicir que xa te deixamos ir e nos xa, como todo, bueno, menos ou menos espectadores que xa nos ven sempre, remataremos o directo dando un par de anuncios, tamén dicindo quen vai vir o domingo que ven. Recordade que ainda somos 130, suscribidevos a canle, dadelle ao campá para que vos avise. Dúas preguntas rapidísimas, que a segunda non sei se facela, porque se non, a ver quen depende da resposta, a ver quen aguanta algúns que hai no chat, e depende, e se respondes outra cousa, a ver quen nos aguanta outros. Pero esa, a ver. A anterior que preguntaron un par de personas aí antes que vin, quero dicir, acabache, o sea, como foi a túa trayectoria ata acabar presentando Digo Cho Eu? Quero dicir, creo que xa tratamos un poquinho antes, pero dicir, foi, vamos a dicir, sorte ou que se abriu unha oportunidade única aí ou presentouse un proxecto? Vouno resumir un pouquiño. Creo que xa o dixen antes, eu estudei xornalismo e cando acabei non tiña claro moi ben si seguir estudando que estudar, en plan máster ou así. Entón, pois vin que a TVG ofertaba unhas bolsas FEUGA, que, bueno, chamanse FEUGA, non sei se as conocedes, pero os que acabamos xornalismo recorremos moito a elas, porque a verdade é que está ben pois para seguirse formando, sobre todo na práctica. Entón, pois eu foi así como entrei na tele, logo tuve a oportunidade de continuar. Entón, así foi como entrei, facendo unha proba para esa bolsa FEUGA en setembro de 2019, e logo o do Digo Cho Eu, é que xa o dixen ao principio, que me preguntabades se esperábamos o que iba a ser, o sea, que acabou sendo Digo Cho Eu, o que está sendo de momento Digo Cho Eu. Claro que non o esperábamos. Entón, eu cando falo dos inicios e de todo, claro, eu non sei, foi unha idea pequeniña que se tuvo nun momento que se falou comigo, porque eu estaba traballando nese departamento, o sea, estou no departamento de contidos web, xurdiu así, entón, claro, moitas veces digo, bueno, que eu tuve unha sorte brutal, porque, claro, para min, a nivel Digo Cho xa falamos do éxito que ten e tal, pero a nivel externo no mundo laboral é que este ano para min foi que fai un ano nada era así para min. Entón, estou moi agradecida, pero eu que sei, tamén é estar no momento adecuado, no lugar adecuado. Nada deso pasaría se non estudara xornalismo, nada deso pasaría se non me presentara a proba esa para a bolsa FEUGA, non sei, tamén, bueno, nada deso pasaría se eu non lle puxera as ganas que lle poño tamén. Entón, é sorte, pero é tamén moito traballo que hai detrás, as oportunidades hainas, pero tamén as hai que saber aproveitar. Eu quero aproveitar esta moitísimo porque me está dando moi bons momentos, e porque estou vendo que non só é unha oportunidade para mí, sino que é algo que lle sirve a moita xente. Entón, pois bueno, non sei se respondo moi ben a pregunta, sí, porque sí, vou así... Correcto. Pero bueno, esa é a idea. E a última é se te queres mollar, que a mellor non te queres mollar, ti és máis do Depor ou do Celta?
Se son do Depor ou do Celta? Sí. Ou se non che gusta o Mira, fútbol, e pasas de todo. Tamén pode ser. é que non me gusta o fútbol. É que, non, preguntei non porque me sorprendera, que deixei de oír e oí solo Celta. Entón, Sí, a pregunta era esa. Non son para nada de fútbol, para nada, o sea que pois dame igual. Correcto. Así todos en paz. Se queredes, deixademe de seguir se queredes. Igual se caiu ahora un mito, pero No, así todos en paz. Así que Está ben. Así quedas ben con todo o mundo. Eu xa tremía, que dixeras do Celta e entón xa... Eu tamén. Nada, non son de fútbol, así que nada. Pois non moito máis. Non sei se queda algo, creo que non. Non. Darche as grazas por ter estado connosco. A verdad que pasouse, son as 11 menos 20. Ni má. O sea, casi 2 horas aquí no directo. Bueno, contigo foron 1 hora e 40 minutos, máis ou menos. Pero a xente que está connosco xa desde aí 2 horas, ves, a xente estaba esperando a resposta, que vexo aí a Humberto co escudo do Celta dicindo no, ni pa ti ni pa mí, queríamos que dixese Celta. Pois moitísimas grazas por estar connosco. A verdad que unha honra para nós, para Canle, de Orgullo Galego, e tamén para pechar o ano, como se merece, cun directo de altura. Bueno, espero haber estado a altura deste directo. Podemos confirmarche que é o mellor directo dos 8 que levamos en cuanto a participación, asistencia e todo. Sí. Nada, eu pola miña parte tamén agradecerte o teu tempo, ao final entre uns e outros comimos moitísimo tempo este fin de semana. Bueno, que va, pero se eu fago isto porque claro, a mí pásaseme rapidísimo, o sea, onte estuve en 2 horas con Gabi e pasouseme volando, e hoxe tamén. Hoxe non estuvamos tanto, pero vamos, que sí. A mí gustame falar, entón eu poño a falar e non paro, entón eu disfruto. Correcto. Sí, e nada, bueno, quero dicir, o resto, se non queredes marchar e queredes quedaros connosco, ainda nos queda aí un par de cousiñas que comentar, pero bueno, deixamos ir a Esther tamén, que é hora da cea e terá que hai fame. Moitas grazas. Pois moitísimas grazas. Bueno, graciñas a vos. Hasta logo. Gracias. Chao. Chao.